A nova liña de axudas convocada pola Deputación da Coruña vai dirixida a autónomos con máis de 5 anos na actividade de residencia fiscal en municipios coruñeses de menos de 10.000 habitantes. As subvencións van destinadas a cubrir parte das cotas de autónomos que non dispoñan de bonificacións ou reduccións nos pagos á Seguridade Social. Poderán solicitar un apoio mínimo de 1.200 euros correspondentes a 6 meses de cotas e un máximo de 2.400 por toda a anualidade. Esta nova liña complementa o programa Pel Autónomos que este ano xa concedeu axudas por importe doutros 2,3 millóns de euros a un total de 1.106 profesionais autónomos da provincia con menos de 5 anos de actividade e sede social nun concello de menos de 20.000 habitantes. O presidente da Deputación, Valentín González Formoso, subliñou a importancia clave dos autónomos na economía e na creación de emprego en Galicia, un colectivo que pertence máis de 200.000 persoas na comunidade. O presidente incidiu tamén en que as axudas van destinadas aos profesionais que exercen nos concellos de menor tamaño da provincia, co obxectivo de favorecer o emprego e contribuir á fixación de poboación no rural.